Salvaterra é outro dos topónimos impostos polo rei Afonso IX, Afonso VIII chamado IX, con motivo da concesión da Carta Foral ou Carta Municipal, é dicir, un documento onde se lle conceden aos veciños unha serie de dereitos. A Carta Foral de Salvaterra concedeuse entre 1228 e 1230, nos últimos anos do reinado deste rei, de maneira que é un topónimo con data de nacemento coñecida. Salvaterra é un nome de imitación francesa de outras localidades chamadas en francés Sauveterre ou en occitano Salvaterra, e o seu significado ven sendo algo así como terra de refuxio, porque ese nome se impuña co propósito de incrementar a poboación, de maneira que se aceptaban como veciños inimigos políticos ou xente perseguida pola xustiza. É dicir, que Salvaterra ven significando algo así como terra de asilo ou terra de refuxio. O rei impuxo este nome a unha localidade que previamente se chamaba, ou así aparece registrado nos documentos en latín, Lazoiro. O nome de Lazoiro supónse que facía referencia ás pesqueiras situadas aquí no río Miño. O nome completo é Salvaterra de Miño. De Miño e non do Miño, porque nos topónimos tradicionais os nomes dos ríos van sen artigo, tradicionalmente. Por iso se di Antas de Ulla, Ribas de Sil ou Salvaterra de Miño. E non só na toponimia galega, senón no resto da toponimia peninsular. En portugués Ponte de Lima, en castelán Miranda de Ebro, en catalán Esplugues de Llobregat. É dicir, históricamente, estes segundos elementos dun composto, cando eran o nome do río, non levaban artigo. Por lo tanto, Salvaterra de Miño.